falando do brote da Mariña, como precisamente hai lugares de España que volveron a esa fase 2, ali hai certo temor, entón xa hai unhas medidas con respecto aos locales de ocio nocturno. O goberno galego plantexase onde pode estar o limiar, o umbral ese de decir, pois temos que mandar esa zona. Quero decir, cando haxa 100, 200, 300 contactos, ou ainda non están nese, non pensaron nin sequera nese escena? Vamos a ver, non pensamos nesa escena porque o brote creemos que o temos localizado. Entón, cando tens que pechar, cando tens un brote generalizado que afecta a fábricas, que afecta a lugares de ocio, que afecta a organizacións grandes, entón, eso xa é un brote. Ahora ben, nos creemos que ese brote sale de uns bares, lógicamente un bar é un lugar de tránsito, moita entrada e saída, e se un non sabe que está contagiado, pois vai a contagiar a outras persoas. Segundo, o dato fundamental para ver a importancia dun brote é o número de hospitalizados. En este momento, realmente, polo brote de Mariña hai un hospital, unha persona. A outra persona estaría hospitalizada ainda que non tuvera o coronavirus. Pero non se pode en ningún caso decir que vai a pasar mañá. E non pode decir que vai a pasar a semana que ven, e moito menos que vai a pasar o mes que ven. Os brotes